Coxe en Musicalité, achegámonos ata o rincón favorito de Víctor Coyote e Pablo Novoa na beira do río Miño. Ademais, dende a praia de Bastiagueiro aprenderemos a surfear subidos ás táboas e as guitarras de Canaloas. E cruzaremos a ría de Vigo dende Cangas con The Soul Jacket para voltar a casa. Poderíamos estar falando do artista artista proto-rock latino. Quero decir, antes de que Juan estivera en éxitos, todo o que significa a música rock en Hispanoamérica, Víctor Coyote se o fixera. A proxección de Víctor Coyote vai moito máis alá da música galega. Xa estamos falando, el é natural de Tui, é unha zona de fronteira, coido que iso marca a personalidade. Víctor Coyote debería ter ser recoñecido moito máis alá de Galicia. Ilustrador, deseñador gráfico, piragüista, cantante, actor, profesor, músico... Non é unha búsqueda a man alzada nas páxinas amarelas, son todas as facianas dun artista multidisciplinar como Víctor Coyote. Viaxamos con el ata Arbo, na beira do río Miño, acompañados polo seu produtor e músico de confianza, o célebre Pablo Novoa, para que ambos nos amosen un dos seus paraísos persoais, un lugar de pobo e de río. Vou chegar a Portugal. O ser de río é unha cousa de medio pelo, non? Quero dicir que é unha cousa, digamos, como de clase media, non? Quero dicir que hai, tradicionalmente hai o mar ou a montaña. E ser de río é unha cousa un pouco de medio pelismo, non? É unha cousa que non é ni tan mítica como a montaña, nin como o mar. E ser de pueblo é parecido, non é ni ser de campo, nin ser de cosmopolita, non? Buenos días. Entran moitas. Hombre, pois van entrando algunhas, non moitas, pero algunhas entran. Este é do Canela, non? Si, son pisqueiros, do Canela. Aquí é raña, bueno, chaman de Canela, despois teñen un nombre, raña de Remolino. Pero agora podes pescar? Pode. Ah, non sabía. Non era o tempo delas agora. É o tempo. Hubo épocas que levaban... Ah, claro, eso, pero antiguamente. De mimbre, hacen la emplea. Sí, pero na noite, a mí era banda noite, pero iso era antiguamente, non había orsá, mitad dos altos. Claro, agora iso, mire, empezou a crecer agora un pouco. De noite quedou seco. Pero igual entra algunha hora. Agora pode entrar, sí. Veñan comigo, vamos a mi asa de la emplea, vamos a pedir aquí un chubasqueiro. Podremos, sí, oye, alguna. Era unha miña talla. Pero eu creo que sí, O traballo con Pablo foi bastante fácil. Partíamos dunha base que era como de que eu tiña, digamos, o concepto ou a manera como tiña que ser a cousa, e ela hacía o axuste fino, a parte máis, digamos, máis musical, e pode que eu a parte máis conceptual. Con Víctor e con a xente coa que traballo non é complicado traballar. Normalmente aquí é máis importante no primeiro momento ter moi claro que poden confluir as ideas e que hai unha idea común e hai unhas ganas de facelo. Logo, o complicado de todos estes traballos, que o mellor a xente non o sabe, o mellor tampouco ten por que sabelo, é que, bueno, claro, cando ilas fino e queres que todas as cousas saian como queres e levas moitos anos en isto, pois hai moito que mirar, moito que traballar, moito que discutir. Pero sempre, bueno, como se discute en calquer traballo, ¿no? Cando estás aí pondo toda a ilusión e todo a carne no asador. Cando a comemos?
¿Cuándo que edades? Pero vamos a... Hay que ir a prepararla ainda. Pero esta non vai pa seca, non? Non vai pa seca. No. Esta vai pa... A terceira. Pa terceira directamente, non? Claro. Pois vamos. Entre sombras misteriosas, enrompendo longe estrelas, trocaremos nossa rosa para depois esquecê-las. Se o meu sangue não me engana, como engana a fantasia, havemos de ir a Viena. Non te estou moi seguro deso. Porque... Eu tampouco, tampouco, porque eu son solista, non son unha banda. Claro, pero somos xente maior xa. Iso tamén é verdade. É cousa de xente nova. Dios mío. Que fan todo así en plan pandilla. Efectivamente. Pero a xente maior xa non... Que ainda creen na democracia das bandas de música. Claro, claro, as orquestas que son como banda. O tren non ven, Pero me faz un pouco de caso. Sí, a ver, a banda de música me tamén propós unha conversa e logo me ves co tren. As orquestas, que pasa coas orquestas? As orquestas xente son maior. De algún xeito tamén son bandas. Claro, xerarquía. Vale. I don't want to lower the tone. Este tren gustaríame que fora aro. Porque eu nas bandas creo, pero no turismo non creo moito. Pa que quero ir eu nesta liña a Bombai? Para nada. Eu non ia falar. Eu non creo no turismo. Penso máis que é mellor coñecer ben Arbo e Sela que non Bombai. Pa que vai ir un a Bombai? Mira, por certo... A la vai a Bombai. Este é o que saiu de Madrid a sete pico, e que chega a Vigo ás tres. Non vai a Vigo, vai a Bombai. Non, ese vai a Vigo. Yo sé Nike me xenos torapia que ben jorao estin di pisco ticardía capigosa amenas teos ti curias menú senus y acanda senú ego cuim una que osta pigotoras entre los apocliros que ticras menús ego xenus Ego xero Sé que hoy soy un extraño para ti Tu corazón borró cualquier rastro de mí Como un héroe que no entiende tanto daño Extraño, por siempre extraño Yo que fui casi un dios, hoy caído vivo así Víctima de aquel engaño Yo que fui casi un dios Hoy caído avanzo así Penoso, triste, loco, huraño Yo el extraño Yo el extraño
que destacaría, para diferenciarlo dos restos, sería a calidad de las cancións, a calidad de compositiva. Son un grupo de 20 sobre 10, é unha pasada. O punto número 2 destacaría o show que teñen en directo. Tenen un directo, he visto caerse literalmente a xente do público mentes tocaban eles. Punto número 3, a calidad de técnica que teñen tocando. A priori un estilo moi difícil de tocar. Eles teñen moi claro que é o que vale, que é o que non vale. Son o mellor grupo dese estilo, xa non a nivel península ibérica, senón quizáis a nivel europeo. Eso non o digo eu, todos os que coñecen o estilo, bueno, locutores internacionales de radio, prensa especializada e demais, coincidimos todos nas críticas, así que por algo será. Hai dúas formas de facer surf, cunha táboa ou cunha guitarra. En as dúas é imprescindible encomendarse ao Deus Tiki. En ambos os dous casos hai que atopar as condicións adecuadas, o momento adecuado, a posición adecuada. O erro máis pequeno pode nos converter en víctimas do naufraxio. Hai dúas formas de facer surf, e de Canaloas escolleron a máis arriscada. A música surf, en realidade, é unha derivación do rock and roll instrumental, que coincidiu no tempo cun boom social que hubo en California no principio dos anos 60. Casualmente coincidía que os rapaces moi novos, adolescentes e tal, coincidiu con que lles gustaba facer surf, o estilo de vida de surf que imitaban eles, e coincidía coa música que se ponía e as bandas tocaban nos bailes que eles iban. Temos moitísimos cantantes de referencia, porque como surfen do rock and roll, pois hai moitísimas influencias e moitos cantantes que podían ser. Pero bueno, nos tamén gustanos moito o surf vocal e o pop adolescente desa época. Entón, pois, por dicir un, eu diría, por exemplo, Bobby Fuller ou Phil Sloan. Arraigame da música surf coa música tradicional, quizáis podese relacionar máis cunha tradición musical de estilos orientais. De feito, por exemplo, Dick Dale, que é o máximo exponente da música surf, baseou o seu éxito máis importante, que é Mr. Lou, nunha melodía oriental. Entón, quizáis tamén podemos citar algunha influencia tradicional coa música latina ou música, digamos, hispana, pola presencia de grupos de orixe latina no sur de California. Pero no caso da música tradicional galega, pois a verdade é que non vemos ninguna conexión clara. Directos levamos traxe antifaz porque non somos así. Temos estilo e, bueno, o de antifaz xa é unha cousa máis non confesable. Todos os grupos de surf que se precien levan traxe e nosotros, que somos así de elegantes, non podemos ser menos. Trapos sucios confesables non hai. Temos un inconfesable e desde esa levamos antifaz. E facemos a colada sempre despois de cada concerto, por suposto. Ahí está. Okay.
A música é unha linguaxe. Ao final, o que se trata coa música é de expresar sentimentos, expresar pois, emocións, sensacións. Neste caso, a música surf pois, trata de representar pois, o ambiente que existía na época do surf, incluso as sensacións que se teñen ao facer surf, ou o ambiente da praia, das olas, do deporte, do surf. En xeral, pensamos que bueno, é unha linguaxe perfectamente válida. Bueno, hai moitos grupos, pero se temos que elixir un, está claro, pensamos que os Ramones, porque teñen unha... Bueno, pola súa música, pola súa imaxe de grupo, o concepto de grupo, de show, de presenza no escenario, casi que o que máis nos influía a todos. Bueno, nos non clasificamos como nerds ou non nerds, porque nós somos, quizáis, un pouco nerds. Pensamos que calquera pode disfrutar da música surf. Pois non coñecemos ningún fan dos Canaloas que non sexa un nerd. É máis, a música dos Canaloas pode convertir a calqueira nerd no máis popular do instituto. Soul Jacket son un papel moi importante na música galega pola súa singularidade, porque realmente é unha banda de rock xenuína, non unha banda de pop robustecida, unha banda de pop oscuro, que son os xéneros que hoxendía predominan na música en Galicia, sino que unha banda de rock en toda a súa amplitude, están a un nivel hoxendía estratosférico, xa non en Galicia, nen o Estado español, seno nun ámbito incluso mundial. Ben, pois podo decir que a primeira vez que vian a The Soul Jacket, que foi no Clube Cachán, en Santiago de Compostela, non os coñecía, non os coñecera nunca. Pasoume unha ocasión que solo me pasou outra vez, que foi cando vi os Rolling Stones, e que fixeron un punteo que chorei. Os clásicos sempre serán modernos, aínda que os modernos non serán sempre clásicos. O tráxico do extraordinario, do que non adoita a suceder, é que a habitualidade o converte en ordinario. Canto máis sucede o impensable, vólvese máis probable. The Soul Jacket é unha desas cousas imposibles que, sen máis, tenden a suceder. Eu penso que a música sempre tivo momentos de crise e que é un pouco o momento no que aflora, non? A música tamén, os tempos de crise de loita. Bueno, o que pode influir é que vayan menos xente aos concertos, que eu que sei, que agora, a hora de pagar por unha entrada, a xente lle custe máis rascar o peto. É entendible, se non hai cartos, do primeiro que quitas é das cousas superfluas, digamos. Para non, desde logo, é a nosa moda, o noso modo de vivir. Claro, que se pague menos, tamén nos rasca o peto, e nos permite hacer menos cousas, pero bueno. Os tempos son fastidiados, pero penso que son tempos para rock and roll. And now the cheers won at the gambling. With a head of freezing. Peaches on the wall, and now the moon is in my bedroom. There's your image on the wall. Ahora Galicia tengo o handicap, o inconveniente de que tens que facer moitos quilómetros de carreteira antes de chegar ao sitio do concerto, igual levas 10 horas na furgoneta, sabes, ou 5 tal. Entonces ten ese factor engadido, pero bueno, está guai que nos vamos tendo público en toda España e miramos que a xente lle gusta a nosa música, chegamos aos sitios e coñecen o disco e teñen ganas, vamos, nos reciben, vamos. Nos, desde logo, non nos poñemos ningún tipo de límite, se hai que cruzar o charco, cruzámolo. Bueno, agora mesmo ímolo cruzar no barco de Cangas a Vigo, voltamos a casa. Pero bueno, esperamos voltar, esperamos
viaxar, bueno, donde, alá donde nos chamen, alá iremos a tocar. E, bueno, ao final, eu penso que a música é un pouco unha linguaxe que calqueira pode entendelo, é igual que sexa aquí, ou en Australia, ou en Alabama, non? Pode entenderse a nosa mensaxe. De pequeño, en mi Montevideo natal, un festival de bandas locales, locais, ahí le di, ¿no? Y claro, yo tendría, yo qué sé, 14 años, así. Y la verdad que me impactó, ¿no? Y sí que molaba que la gente que vea Soul Jacket sintiera lo mismo, claro que sí. Eu teño unha opinión da piratería, pois como saía de moitas voltas, penso que ben formada. Eu penso que é unha especie de arma que se volveu contra a industria, non? Cando empezaron a facer da música algo comercial, un producto de usar e tirar, pois correron ese risco de que se convertira niso, non? De que a xente usara e non tivera a perder un pouco o concepto dos discos como se facían antes, como algo conceptual, como un momento que estaba vivindo a banda, non? Agora sacan un tema, véndeno, queímano e tírano, e fan os mesmos coas bandas. Entón, eu penso que é como un monstro que se volveu contra eles. As bandas pequenas, que non vivimos tanto da venda de discos e que non traballamos con multinacionais, para non ser unha arma, é unha maneira de que se coñeza a nosa música, é unha maneira de chegar a xente, que eu realmente moitas veces paro a pensar que como se facía antes, cando non existía internet. Eu penso que nos temos unha vantaxe con respecto ás bandas pois máis antigas, eu que sei, dos 80, cando non se movía a música por internet, claro. Pero, máis que nada, penso que iso, a quen lle afecta son as multinacionais e a xente que vende os discos. 1, 2, 1, 2, 3. Hola, buenas tardes. Hola, buenas. ¿Cómo estamos? Yo soy Antonio. Yo soy Julio. Encantado. Bueno, ahora esto sale como una jubilación anticipada, ¿no? Ahí tranquiliño con... Yo, no, yo diría que esto es el descanso de guerrero. Ahí estamos, claro. Porque yo con 15 años estaba en Terranova, ¿sabes? Sí, está recorriendo el mundo. Yo empecé en los barcos de pesca. Allí as condicións eran duras, allí sí, a música, no, no, no a música había tempo cada un tiña que tiña a súa propia música, ¿no? Claro. Si, sí, despois no camarote cada un facía o que lle saltaba. Claro, sí, señor. Había que comprar os aparatos electrónicos alá na illa de Terranova, ali na... De Estraperlo. Na illa de San Pia de Miquelón. Pues a mí contábame das radios que viñan de alá, tal e cual, e medio... Pois chegabas aquí e era un... O
principio los aparatos aquí no había tanta facilidad para comprarlos, ¿no? Claro, claro, por lo menos creo que escoitei, ¿verdad? Xente que escoita música e que ten esa idea da música como a que podemos ter nós, a que consume música, sempre busca un formato físico, digamos, non? Que, pois iso, ao revés, está vindo cada vez máis outra vez o vinilo, porque isto non o tes nunha páxina web, todo poder ollar a contraportada, ler unha historia, mirar as fotos, non sei. É un pouco un rollo romántico, pero que segue aí, está claro. Internet é unha ferramenta útil, eso xa non é discutible, pasa que, claro, axúdate para buscar máis cousas, pero logo, cando queres ver e tocar e tal, o soporte físico, eu penso que sempre vai seguir existindo. Que pasa, hombre? Que tal, tío? Mira, escoitaxe, este disco, tío? Sí, fai moitos anos xa, cando era un adolescente, casi, sí. Digamos. Pero, bueno, sí, me encanta ese grupo. Ajá. Este disco, que tal está? Pois para min quizás sea o mellor deles. Sí, verdad? Sí, eu soame de escoitar algo, pero tamén xa fai tempo. Aí tienes cosas máis potables tamén, eh? Se si nos ponemos a ver, te queda, hombre, te queda la cartera a cero. Hombre, claro. Aquí, porque eu son aquí de Arbo. Pois eu queria meter... De Arbo? Claro, eu queria meter má Galicia. Eu de castellano xa estaba xeo.